Segundo ataque ao patrimonio eclesiástico na bisbarra do Morrazo empezan as elucubracións. Agora foi a igrexa da parroquia de Darbo, en Cangas. Apareceu con outro círculo ovalado debuxado no adro. Os servizos de limpeza axilizaron a súa eliminación. Mentres, todos se preguntan quen e por qué fai estes debuxos. Xa non queda rastro da elipse que alguén pintou no adro da parroquia de Darbo, en Cangas. Os servizos de limpeza afanáronse por eliminala ás poucas horas de aparecer. Veño aquí a quitar os cans antes de ir a traballar, que eu se va pola mañán aquí non había nada. Tuvo que ser ou a partir do mediodía ou a partir da tarde. Pouco antes do rosario xa estaba eliminada. Eu vou para a misa das 6:30, das 7. E xa marchaba, estaba o señor cura, San Cristiano, e xa marchaban os da limpeza. O párroco Juan Manuel Pego restou telefónicamente importancia ás pintadas que teñen menos fendidura que as aparecidas a fin de semana en Moaña. Mentres, a poboación divídese entre certo temor e rabia por este ataque ao patrimonio. Eles dicían agos tempos que mataban un carneiro, que o secaban, aquí estaba a sangre ahora. Mira, a policía xa foron a roubar a iglesia. Xa roubaran antes aí, non? Sí. Ardeu e roubaron. Sí. Que fagan iso patrimonio evidentemente mal, tendo en conta que en Galicia, pois, as igrexas e os adros son tan antigos que teñen séculos todas, pois evidentemente mal, claro. A verdade é que non teño ni idea, non coñezo grupos nesta zona que fagan iso, a verdade é que resulta un pouco raro, resultaríame raro, pero non sei. A verdade é que o único que podo opinar é que fagan en patrimonio pareceme mal, claro. Son cousas moi antigas, as igrexas son románicas, teñen centos de anos, entón, desde logo, sexa cal sexa o obxectivo, o lugar non é. As denuncias van lentas e polo de agora a incógnita continúa. A Garda Civil e policías locais das dúas localidades afectadas, contando Moaña, tampouco informaron de que sustancias e que materiais empregaron no atentado. Mais difícil será saber que finalidade teñen, se esotérica ou vandálica.